Esta é a historia do pobo máis grande do mundo. Un pobo que, como todos, está habitado por veciños e veciñas que se coñecen e se axudan. Que entenden o seu pobo como a súa propia casa e os seus veciños como os seus irmáns. Aquí non hai barrios mellores nin peores, e o que acontece impórtalles e afectalles a todos, xa que todos forman parte dunha gran comunidade. Esta é a historia do pobo máis grande do mundo, un pobo de máis de 7.000 millóns de habitantes. En Cáritas, gústanos pensar que o mundo pode ser así. Por iso traballamos día tras día para que o noso mundo sexa máis humano e próximo. E porque se hai que crear unha nova normalidade, fagamos que sexa unha mellor. Hoxe facemos memoria dun ano especialmente difícil. Unha memoria na que moitos colaboraron para que o mundo sexa cada vez un pouco máis pobo. Sexamos máis pobo. Cáritas.